Emprego, dereito á negociación colectiva e dereito á soberanía nacional son os tres grandes eixos alrededor dos que a CIGA conmemora este ano 10 de marzo, Día da Clase Obreira Galega, nos que se lembra o asasinato pola policía franquista dos operarios do naval Ferrolán, Amadore Daniel, en 1972. Con este motivo, convocáronse manifestacións este domingo en todas as cidades baixo o lema contra a pobreza e a explotación, salvemos os nosos convenios, que completan os actos que a CIGA celebrou o pasado día 7, nos que se fixo entrega dos premios 8 e 10 de marzo, a aqueles conflitos laborais que salientaran no ano anterior pola súa defensa dos intereses e dos dereitos das mulleres e da clase traballadora en xeral. Recaeron nos operarios de INSA, nas Pontes, por unha folga de 25 días que logrou deter as pretensións da empresa de rebaixar un 30% os salarios, e en Berta Castaño, despedida e represaliada da Fundación para o Fomento da Calidade Industrial, dependente da Xunta. Adicar este premio a todos os traballadores e traballadoras que aguantaron 25 días de folga indefinida, con unhas trabas e unhas presións tremendas. Tamén quería facer unha mención especial para a Comisión UGT, porque gracias a eles me sinto máis orgulloso de estar na CIGA, porque está xa... Estou moi agradecida por todo o apoio de cada unha das persoas que dedicaron un segundo do seu esforzo en escoitarme, en escoitar os meus compañeiros e en apoiarme nos momentos máis difíciles. Ao longo deste ano 2012, pois a contestación que houve foi realmente importante, non hai máis que ver as dúas folgas xerais que tuveron lugar ou que levamos adiante en todo o Estado, pero nos que a CIGA tuvo especial protagonismo no noso país, aquí en Galiza, e mesmo na iniciativa a hora de convocálas, con recordar cada 29 de marzo a Central Sindical que en todo o Estado lanzou a idea da necesidade desa folga xeral foi a CIGA, a que se sumaron despois os sindicatos vascos, e despois, en función da dinámica que había creada, pois non lles quedou máis remedio que Comisións UGT terminar sumándose á mesma. Tras o lema de cabeceira das manifestacións, houve unha segunda faixa referida á soberanía nacional de Galiza nunha data na que a defensa dos nosos dereitos nacionais, do dereito de autodeterminación, do dereito a decidir libremente como povo, pasa tamén a un primeiro plano. Xesús Seixo, secretario xeral da CIGA, ligou a necesidade da soberanía á denuncia da concentración da riqueza en poucas mans, favorecidas por institucións que funcionan totalmente á marxa do control da cidadanía, como a Comisión Europea, o Banco Central Europeo ou o Fondo Monetario Internacional, e que están a ser determinantes nas políticas económicas dos Estados. E non por unha razón puramente ideolóxica ou de recoñecemento dun dereito formal, como é o dereito de autodeterminación, senón porque non se entendemos que é unha necesidade fundamental para o noso país se queremos realmente ter mecanismos para afrontar a crisis económica cun mínimo de éxito e pensando nos intereses do noso país e da maioría social do noso país. Non? Lembrou tamén a dramática situación laboral da Galiza. A finais de 2012 había no noso país 270.000 desempregados e desempregadas, un 20,7% da poboación activa, 12 puntos máis que en 2008, cando a taxa de paro era do 8,7%. Nese período aumentaron en 156.000 as persoas desempregadas, ou o que é o mesmo un 136%, e deles 47.000 perderon o seu posto de traballo no 2012. Do total de persoas desempregadas, 112.000 non cobran ningún tipo de prestación, o 41%. Emigraron 77.000 galegos e galegas. Só a través da organización e da conflictividade laboral e social podemos impedir que realmente toda esta política de recorte de dereitos, toda esta política de recorte de dereitos no ámbito laboral e social, pero mesmo a nivel de liberdades, mesmo de liberdades públicas, pois continúe e cada vez esteamos pois, como povo, como país, como clase traballadora máis debilitados e nunhas condicións de vida máis precarias. Organización e loita é o que nos queda. A patronal está a emprender unha violenta ofensiva contra a negociación colectiva. Esta ferramenta permitiunos durante moitos anos, a pesar das súas eivas, a conquista de avances significativos nos dereitos económicos, sociais e laborais da clase traballadora. Pois ben, agora botando man destas últimas reformas que acaba de aprobar o Partido Popular, o empresariado
está a colocar en risgo alrededor de 250 convenios colectivos na Galiza, deixando posiblemente a máis de 400.000 traballadores e traballadoras no noso país sen marco de referencia nas súas condicións salariais e de traballo. Margarida Corral, secretaria de Muller e Mocidade da CIGA, que realizou concentracións en todo o país, denunciou que para as mulleres non hai nada que celebrar, fronte ás ceremonias hipócritas por parte dos mesmos poderes que recortan os seus dereitos. A secretaria de Muller participou tamén na manifestación feminista que este sábado percorreu Compostela. Porque o sistema capitalista segue abrindo fendas entre as clases sociais e segue artellando unha división sexual da sociedade do traballo que nos perxudica tanto como antes. As mulleres seguimos estando oprimidas como no ano 1911, que é cando se conmemorou por vez primeira 8 de marzo como Día Internacional da Muller Traballadora. E continuamos fartas, como di o lema da campaña deste ano, dun sistema que xera fame, miseria, desemprego, opresión e desarraigo. As mulleres estamos fartas de sermos discriminadas, fartas da situación de desvantaxe histórica que sufrimos, fartas de cobrarmos menos salario que os homes, fartas da temporalidade dos nosos contratos, de que sexan a tempo parcial, da persecución por exercermos o noso dereito a compatibilizar familia e traballo, fartas de negociar protocolos e plans de igualdade en empresas que non son máis que declaracións de intencións por imperativo legal ou co único objetivo de acadar subvencións. Durante a entrega de premios desde marzo, presentouse a mudanza da denominación da Fundación Fesga a Moncho Reboiras, que foi lembrado polo seu director, Manuel Mera. Que unha fundación que estuda e divulga a realidade social e sindical de Galicia leve o nome de Moncho Reboiras é unha sabia decisión, xa que Moncho Reboiras dedicou a súa curta e exemplar vida a loitar para que os dereitos sindicales, políticos, organizativos, lingüísticos e culturais de Galicia fosen recoñecidos. A familia de Moncho Reboiras sente non poder estar presente neste emotivo acto, pero con este texto queremos deixar constancia do noso agradecemento e satisfacción. Na medida en que non hubo ruptura democrática, vemos como todos os días nos conflitos laborais aos que temos que enfrentarnos, pois ven a través de multas gubernativas, a través da represión policial, a través mesmo da represión e dos xuizos no que se condenan a compañeiros e compañeiras a penas moi duras de cadea. Está o caso, por citar os casos así máis recentes, o caso de Antolín, o caso de Marcos, o caso de Carlos Alján, mesmo un feito dunha gravedade enorme como o que ocorreu con o noso secretario comarcal de Ferrol, o compañeiro Pintos, que detido en comisaría foi torturado como se estuvéramos vivindo realmente na época do franquismo. José Ramón Reboiras Noia, amigo, camarada, estrela vermella azul branca no mencer prometedor da nosa terra, heroe en tempo de traizón, corrupción, cobardía, martelo proletario, remo con saibo de sal e iodo, fouce labrega, vingadora. A CIGA solidarizouse tamén co pobo venezolano após a morte do presidente Chávez. Enviando en nome da CIGA e o conxunto da clase traballadora galega un saúdo fraternal e internacionalista á clase obreira bolivariana e o conxunto do pobo de Venezuela. Saben os nosos e as nosas camaradas venezolanos que contan e seguirán a contar con o seu apoio e alento no camiño de avanzar na súa revolución que axudou que amplas capas sociais recuperan a confianza que outro mundo é posible erguendo a bandeira do socialismo.